Pois aquí estamos. Moi ben. Nós quedamos direto ao Muiño Vello, pero estes xa quedaron aquí dándolle o zoco e non quixeron esperar por nós. Válenos aquí na mesma. O importante é practicarmos algo e aprendermos algo a bailar para as festas. Venche pedir un mozo para bailar e segues os seus pasos, pero non é o mesmo. Deixaste ir, pero... Ali tiñamos máis acomodo, home, que aquela campa é moi grande e está toda pisada. Agora, xa que eles empezaron, podemos quedar aquí, pouco máis ten. El talmente parece un mozo, pero mira que reviravoltas pegan, paso adiante, paso atrás. Menéase do mellor, non parece que estea aprendendo, e non parece que seña a súa primeira vez. Non se chimenea menos ela. Deben estar co paso dobre. A mí parece máis unha muñeira. Pero como vai ser unha muñeira, muller? Se a muñeira baila só solto e están bailando ao agarrado. Ás veces tamén se agarran, que eu fíxome. O solto é que Don Teodoro pretende que bailemos. Quere que estemos separados. A Don Teodoro, se lle faz caso, tes que ir mocear á misa con ele e teus pais diante. E moza, cada uno unha beira do banco. Do banco onde altar. O solto semella ter máis arte. Pois eu digo che que agarrado ten arte e media. Ase todo, eu que se me achegue moito o mozo, tampouco quero. Para iso, hai que estar preparadas e ponerlles freo. Como di miña nai, senón eles achéganse demais. Tamén andan como as troitas que andan alouladas á frega na primavera. Tamén píllase mellor. Mellores de pillar, sí, pero se a man hai que apertar ben donde debe, que senón esvaran e escapan. Bueno, imos chamar por eles ou? Chamaremos. Santiago, era un dinamite para a coca e máis acomodo. Hola. Bo día. Pero estabades aí, Estábamos. non nos éramos de conta. Xa. Co animados que estabades. Home, digo eu, habría que practicar. Sí, sí. Bueno, quen vaya sabendo que nos vaya dicindo. Santiago dalle ben. É que isto é como botarse ao río. A primeira vez semella que a auga está moi fría, pero así que pasa o tempo vai quecendo. Bueno, pero no río podes afogar. E no baile como moito morres ca vergoña, todos ríense de ti, o mozo vai se che con outra, pero bueno, afogar non afoga. O mozo, se che ten botado ollo, por iso non marcha, non. Bueno, habría que ver. Vos, as mozas tedes o máis fácil, que non está tan mal visto que dúas mozas bailen entre elas. Pero nós, non é de bon ver que dous rapaces bailen xuntos. Pois eu non é a primeira vez que vou ao Muiño Vello e vexo dous rapaces bailando xuntos e mirando de como poñer os pés en cada clase de baile. Ai, porque estaría practicando, como imos facernos agora? Claro, para practicar témolo moi complicado. Nós, cando queremos aprender, imos a rapadas máis maiores, pero non nos fan caso, entón temos que conformarnos cas da nosa idade ou cas máis pequechas. E no caso de que non haxa ningunha cun rapaz. E tamén onde non haxa moita xente, que así disimulas ben que non sabes. A miña primeira festa na que me sacaron a bailar foi nunha romaría de lonxe, non me coñecía ninguén, e menos mal. Pois eu, a primeira vez que fui a romaría, estaba bailando cunha rapaza moi fermosa. Estamos bailando unha marcha, moi animados, e de repente dime conta, enfrente de min, un balo. Un balo enorme, íbaseme matar a rapaza, non sabía que facer. Que meteso, a rapaza seguía bailando, a min dame moita vergoña, entonces levantei as mans e fixen isto. Que vergoña, todo o mundo se riu de min. Movina como un moble. E menos mal que nese intro acabou a tocata porque senón petábamos cun carballo que tiña detrás a pobre rapaza. Bueno, pois ti que xa sabes ensinarnos a nos a bailar. Agora toca a min con el, que ti xa levas moito rato. Bueno, madre mía. Bueno, pois logo ven ti, Berta. Pero deixa o bolso, muller, que presumida é. Veña, pois vamos aló. Estades listos? Poñedevos por parellas, veña. Estades listos? Pero se música pouca graza ten. A graza, xa topar despois na romaría, cando te agarre o mozo para bailar. Elles saibas levar o paso. O paso ao mozo é fácil levarlo, deixas tiro e xa está. Oh, é moito parece saber, Asunción. Ponte dereita a tenda Santiago. Pois veña, poñémonos todos dereitos, vas tamén. Veña, poñedevos por parellas. Veña. A ver, Manuel, aprende. Por ali a xente xoven tamén, poñémonos por parellas, veña. A nós danos igual. Home con home, muller con muller, todo é válido. Estades listos? Aí, moi ben, así me gusta a iniciativa. Veña, poñémonos retos. Aí, entre bolas, podes bailar. Veña, pois bailamos. Ali tamén, home, bailamos todos, veña. Estamos listos? Sí. Seguro? Por ali, moi ben. Por ali, vos los dous. Pois, quitas máis do bolsillo, home, estamos bailando.
Pero mira, bailando que... Aí, moi ben, iniciativa, veña. Estades listos? Veña, imos comezar co paso dobre, que é o que se baila habitualmente nas romarías, vale? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Media volta e agora unha volta inteira. Madre mía, que desastre. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Moi ben, Berta. Media volta e unha volta inteira. Bueno, para aí. Ahora toca a min con Santiago, Acabamos de empezar. Permite. Bueno, pois, como acabades de ver, hai que levar o permite ben practicado, que ainda nos enfadamos entre nós. Veña, de novo. Outra vez, cambio de parellas, veña. Veña. Aí, iniciativa. Cambiamos a parella. Por alá tamén, home, estades moi quietos. Veña aí, facede parellas aí, que estades Parellas, quietos. home. Sentados. Ai, sentados. Están sentados. Veña, vamos alá. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Media volta e unha volta inteira. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Media volta e unha volta inteira. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Media volta e unha volta inteira. Ei, ponlle freo, Asunción, que corre ao aire. E como se fai? Brazo por diante e manos e o hombro. Pero... Permite. Bueno, agora imos parar, que eu é que xa estou moi canso, É moi axiña cansas, agora que me tocaba a min contigo outra vez. Pero ti cala, que ahora iremos xuntos ao muiño vello. Ai, bueno, pusimos. Bueno, pusimos. Queres a romaría? Sí! Pois veña, xa vos queda pouco para chegar, a metade máis ou menos, así que